Vamos pasar a unha rapaza espectacular que se chama Ariadna, que estudia música. Estudia música e é autora dese galo en lírico. Que entra Ariadna, por favor. Ariadna Gómez. Ariadna, benvida. Que tal? Grazas. Que tal? Como estás? Benvida. Hola, guapa. Dicía Ariadna que ti estudias música, non? Sí. Estás estudiando música e formas parte do coro xove da Orquestra de Galicia. Sí. Da Sinfónica, non? A Orquestra Sinfónica de Galicia non hai un coro xove, non? Na que formas parte e que nos sorprendía outro día en Land Rover cantando ese galo a lírico, non? Tu eres soprano. Sí. Ves? Entón, queríamos, vamos mezclar a voz desta soprano con de Pili Pampín. Se pode ser, e cantarnos un cachiño do galo. Sei que non é fácil. No, non é fácil, porque eu non estudiei lírica, pero... Porque sobre todo que tedes voces distintas Sí, e tonos distintos. totalmente, pero bueno... Queres probar? Alguna mano facemos, verdad, Adriana? Mellor igual... Que? Porque creo que podemos facer outra versión con ela, en plan lírico, para irnos poñendo materia e despois que vayan as dúas xuntas. Porque faz máis versións. Ariadna, faz máis versións en lírico. Home, pois... De temas populares, por exemplo. Algúnhas sei. En temas populares. Temas así, pop ou... Pois mira, a tortura de Shakira. A tortura de Shakira. Hai que escoitar iso. Colle o micro. Micro de aí. Todo para ti, Ariadna. Este é o teu sitio. Aquí, está ben? Perfecta, verdad? A tortura, tal é a tortura? Eu sei cal é a tortura. Es unha tortura. Vale. Vale, vamos a ver cómo suena a tortura de Shakira en lírico, cantado por esta soprano, por Ariadna. Vamos a la Ariadna. Ay, amor, me duele tanto que te vayas sin decir a dónde. Ay, amor, fue una tortura perderte. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Soa todo mellor. Que máis? Que máis podemos probar? Algo de Zetangana podemos meter? Es sin cantar siquiera, ¿eh? Que máis? Tú me dejaste de querer cuando te necesitaba, cuando más te quería, me dejaste las ganas. Que bueno. ¡Qué guay! ¡Qué ben! Está aí Chicho dando de volta a dicir para o seguinte tema como vou queiras meter vir ao lírico. estudio tamén, desamplamos nun momento. Tamén, Ortiga, cousas que parecen imposibles de cuadrar, cando cuadran tamén é o bonito e emocionante da música, non? Sí, a ver, eu como son carne de ordenador e tal, ao final, pois todas estas cousas, xuntámolas aí, damoslle un toque Próbalas, digital, non? sí, ao final, pois, sempre sale algo, por aquí ou por alá. A ti, si queres vir un día, poñemos un micro, uns sintetizadores e, bueno. No, pero cuidado, é que pode... Facemos el lyrical merengue, eu non yo hago. Ben bonito, non, Joao? Aquí hai posibilidades, La primera cosa que me ocurrió cuando la vi cantar Sí. fue lo primerísimo. Como esto, entre esto, a cumbia, rock sinfónico. No, sí. No, todo aí... Si o primeiro aturuxo con autotune que se escoitou aquí foi o de Pili Pampino Eso é Luar. verdad, Eso foi espectacular. Eso que apunten os do récord Guinness, que o primeiro Exactamente, o foi... récord Guinness... Bueno, podemos probar ese galo ou qué? Home. Pili, veña, adianta Sin aí, Pili. problema. A ver, espero que empece aí, Ariana. Claro, que entendo que non é fácil, aparte non ensayaron. non estudiei Ojo, lírica, non ensayaron, se ensayaran, nin ópera. podía ter, pero sin ensayar, A ver. entón, probade vos como... Podedes probar, sin antes de querer ou... Que probar o que saia. Sí, pues Esto veña, é imos directo, directamente como aquí. saia. O galo, veña, Sí, vamos dalle, para. a ver. O galo cando canta día e día e día. O galo cando canta e día, imos de parranda de noite e de día. Carai, Pili! Sí, señor. Qué maravilla. Sí, señora, Pili. Claro, porque aí a dificultade para ti. Porque ela está aí... Que teño que levar yo tono, pero moi bueno, ben, moi ben. Que así me sen dicho unha terceira ensayar... mariñeira, eso sei que se Moi chama ben. Eu que sei terceira o que lle mariñeira. metigueu, ahora que iba bien. Home, pero... Si o conto é salir do apuro. Ariadna, moitas gracias. Vémonos o venres na Cidade da Cultura, lembren. Claro. Gracias. Ortiga e toda a súa tropa aí. O Ortiga nunca se sabe o que pode haber ali, pode haber isto, pode haber outra cousa. O CAI, festa, música e cachondeo seguro. Moitas gracias, Pili. Moitísimas gracias tamén. Vémonos nas festas. Aí está. Pero Pili, Vámonos espérate nas que ti ainda te vamos ver agora. Ah, sí? porque- Sí. Claro, porque vamos ir a túa casa, non? A miña casa aquí. Si non sabías nada desto. Non. Foi Octavio, non? Pois debes de estar mal de Ai, memoria. sí, non? hombre, Octavio, sí, contigo pero na casa. estuvo.